serendipias. Non sei se coñecedes o termo, pero serendipia é algo así como algo que acontece sen querer. Pois ben, hoxe falo da serendipia que dou lugar a isto. Isto, para todos aqueles que non o coñecedes, é un iogurte, un tarro de iogurte feito na casa con unha iogurteira, ese aparato que probablemente os millennials ou rapaces e rapazas que naceron a finais dos 80, principios dos 90, non saberán nin terán coñecemento que existe, pero que nos pode facilitar moito a vida porque nos permite en menos de 12 horas obter este manxar, este postre tan maravilloso como é o iogurte. E si, e foi unha serendipia porque cando pasamos a ser sedentarios, a poboación de homínidos, houve alguén que transmuxir unha vaca, probablemente, ou unha ovella ou unha cabra, deixou a cunca do leite a acción dos microorganismos, a acción do medio ambiente, e pasado o tempo esqueceuse allí, e cando volveu atopou que en vez de leite líquido tiña un xel, unha certa textura, que foi o comezo así do iogurte, e tamén poderíamos decir que foi o comezo das primeiras tecnoloxías de conservación dos alimentos. Así que se queredes saber como chegamos a facer este iogurte con toda a seguridade alimentaria, con todos os controis e con todos os fundamentos biolóxicos e científicos, xa sabedes o que tedes que facer. ¡Dadelle! ¡Que comezamos! A súa estrutura tridimensional, a súa configuración no espazo e a forma
acumulación de un xel. ¿Qué ocurre cuando hacemos o yogurte? Pasamos de un leite líquido a un leite ya más como un xel medio suave, con una textura más o menos consistente, con mayor o menor firmeza, dependiendo del tipo de leite que empleguemos. Y después también hay un cambio también físico-químico a nivel organoléptico, que es el cambio en el sabor. O leite de partida, o leite dulce, con un sabor agradable, suave, pero cuando está fermentado en el yogurte, tenemos un leite fermentado más acedo, más agrio, porque tiene un mayor contenido de ese ácido láctico, además de otros compuestos resultantes de esa fermentación. Eso es lo que ocurre a nivel bioquímico. Decíamos que era importante lembrar el nombre de las bacterias. ¿Por qué? Porque no sé si estaréis fartos de escoitar en reclames, en anuncios, en televisión, en varios medios, esos yogurtes con bifidobacterias, yogurtes con lactobacillus casei, que mejoran el tránsito intestinal, que fan las tus barrigas felices, que fan que vayas o señor Roca sin problemas de estreñimiento, que estés mucho más feliz, mucho más agradable con todo el mundo. Pues bien, nada, señores, trapallada total. No hay ninguna evidencia científica, no hay ningún papel que vaya a afirmar que esto es verdad. Es decir, la Agencia Europea de Seguridad Alimentaria no tiene en ningún momento declarado que ni las bifidobacterias, que sí que pueden estar presentes en el yogurte, ni el lactobacillus casei, tengan esas alegaciones nutricionales, esas propiedades nutricionales de mejora del tránsito intestinal, de mejora la digestión de lactosa o del leite. O Streptococcus thermophilus, o Lactobacillus bulgaricus, son las bacterias que tienen reconocida, avaliada, controlada, los papéis así o determinan, que las evidencias así o determinan también, que este tipo de bacterias sí pueden tener esas alegaciones nutricionales de mejora del intestino, del tránsito intestinal, de la salud gastrointestinal y de absorción de lactosa y de digestión del leite. O sea que, cuidadinho, cuando vayas a desmarcar, no supermercado, de ir o yogurte natural, mejor natural, sin azúcar añadido, y mejor natural, natural, es decir, no natural desnatado. ¿Por qué? Porque nos va a aportar todo o melloriño del mundo, incluidas estas dos bacterias que ahora ya sabedes que son las únicas en las que nos papéis, ahí está evidencia de que realmente son las que vos benefician. Y ya para rematar, nada, queríamos explicar cómo podemos hacer en la casa o yogurte, que es un proceso muy sincero, no que aproveitamos esos aparatos que pueden estar pues escondidos o esquecidos ahí por las casas, habían aparatos muy sinceros que nos permiten obtener directamente o nuestro yogurte únicamente partiendo de leite de inóculos de esas bacterias, de Streptococcus thermophilus, lactobacillus bulgaricus, o, si no queremos marcarlos, de partiendo, como una masa nai, no caso de pan, de ese yogurte natural, entre comillas natural, ya sabemos que no existe, o yogurte sin artificios, vamos, sin engadidos, que o engadilo sobre leite quencido a 60-70 grados Celsius, remexendo para que sea o máis homoxéneo posible, e despois que se favoreza que a disolución deste leite quencido sexa o máis homoxéneo posible, podamos engadirlo aos tarriños. Un litro de leite dá aproximadamente sobre 6-7 tarriños de yogurte, para engadir esos tarriños, dispoñelos na yogurteira, tapar a yogurteira, encendela e deixar que durante 12 horas nos incube unha temperatura uniforme para que teña lugar ou ocorra esa fermentación láctica, e ao día seguinte pola mañá nos levantemos e podamos almorzar como noso yogur feito por nós, pola nosa yogurteira, da nosa aboa, da nosa nai, que non empregou e que ahora nos empregamos e que lle sacamos partido e que, mira, forramos os cartiños porque dun yogurte que compramos sacamos 6 ou 7 e dun litro de leite, que non custa tanto. Así que,
leite como a nós, uberizado, como vistes nos vídeos, estilizado ou con leite pasteurizado. E diredes, que diferenza hai? Pois a verdade non a sei, porque nós sempre empregamos leite uberizado ou UHT, que é o que mercamos para consumir como leite. Que a lo mellor a diferencia que podes atopar pois está no sabor, porque o pasteurizar tratamos térmicamente menos drástico, menos forte ese leite, con menos temperatura, tempos máis prolongados, e os valores nutricionais e o sabor pode estar máis potenciado que no caso dos leites UHTs, onde os tratamentos son a temperaturas máis altas durante tempos máis curtos, pero que poden verse afectadas. Así que está na vosa man decidir cal dos dous empregar para facer o iogurte, probar un día con un ou un día con outro para ver as diferenzas que podedes atopar no vosso paladar se sodes quen a distinguir ou a diferenzar este tipo de iogurtes. Xa sabedes o que tedes que facer. Aproveitar os iogurtes naturais, entendendo natural sempre como que non leva ningún tipo de artificio engadido, entendendo artificio, non me tomedes o termo o polo lado negativo, entendedeme, natural é o leite máis os fermentos, e tedes un iogurte feito por vos, caseiro, natural, se queredes decirlo, porque natural é porque o facedes vos naturalmente. Así que nada, aquí deixo o vídeo, grazas por chegar ata aquí, moitas grazas polo apoio, se non estades suscritos, por favor, dadlle a suscripción, que me dades unha alegría moi grande, ao matapillos para arriba se vos gustou este vídeo, a campainha se queredes estar ao tanto dos novos vídeos que irei publicando, se non sabedes que polas redes sociais sempre deixo mencións aos vídeos que van saindo novos, e nada máis, grazas, un bico moi grande a todos, e deica lobo!